As diferentes medidas que está tomando o Concello de Cambados non son suficientes para a oposición. Dende o Partido Popular critican ao bipartito por non protexer a veciñanza coa súa falta de actuación. Luís Aragunde non entende a decisión do goberno local de situar o terminal de control de temperatura no Concello e non na praza de Abastos. Nos parece increíble, solo miran por eles. Solo lle preocupa a alcaldesa si ela ten fiebre ou si ela se encontra mal. Ahora mismo o Concello non ten actividade. Non están indo a traballar os empregados, moi poucos, algún de vez en cando. Están traballando en outras zonas tamén, na biblioteca e en outros edificios. O primer aparato que veña tendrá que ir para a Plaza de Abastos. É o sitio onde teñen que a Plaza de Abastos é competencia deles. Teñen que poñelo aí. Ou no centro de salud. Van a decir que o centro de salud é competencia da Xunta de Galicia. Pois tendrá que poñer a Xunta de Galicia. Pero eles, se queren traer algún, que o metan na Plaza de Abastos. Outras das medidas que os populares consideran insuficientes é a do reparto das 30.000 máscaras de usos limitados. Aseguran que hai empresas en Cambados cualificadas para facer máscaras reutilizables. En as viendas que hai 4 ou 5 persoas, que se fai con 2 mascarillas solas e ademais de usar e tirar. Pois habrá que buscar outro tipo de mascarillas que sean reutilizables e hai que darlle unha mascarilla como mínimo por persona en cada domicilio. Dende o Partido Popular tamén reclamaron ao Concello que non lle cobre as taxas aos establecementos que están pechados nin ás familias máis vulnerables. A xente está pasando unha situación económica difícil, a hostelería, o comercio xa estaba pasando unha situación pouco ventaxosa e con esta crisis se agrava máis a súa situación, polo tanto entendemos que non deben de pagar nin tasas nin impuestos durante estes meses. O líder da oposición tamén pediu ao Concello que desinfecte os contedores. A empresa que recolle a basura ten que limpiar 3 veces ao ano os contenedores. Teñen que desinfectar e lavar os contenedores 3 veces ao ano. Levamos mes e medio confinados e ainda non se desinfectaron. A que esperan? Cando pensan utilizar unha desas 3 veces de limpeza de contenedores? Xa hai un mes que tiñan que estar limpios e ora este mes de abril tiñan que volver a facer a mesma operación. E se hai que facelo 6 veces, pois, ou 7 ou 8, pois habrá que facelo. Ahora mesmo hai cartos para facer o que sea necesario, pero vemos un goberno municipal totalmente dormido, que se olvida dos veciños. Luís Aragunde recalcou a súa lealdade ao goberno local e advirte que as súas críticas son construtivas. Lamenta que dende o Concello non escoiten as súas propostas nin queiran realizar reunións telemáticas.